7 de novembro de 1940 sucedeu o colapso da ponte colgante de Tacoma en Washington. Ninguén houbese esperado que aquela ponte colapsase, despois de resistir distintos terremotos anteriores. O noso grupo usou este suceso como obxecto de investigación para experimentar distintos tipos de estructuras coa fin de mellorar dita estructura. Hoxe imos falar con Adrián, enxeñeiro da EPSE. Que fixestes nesta investigación? Pois este ano tocou o noso proxecto Fai tremer os teus cimentos, no que deducimos por que colapsou o ponte de Tacoma Narrows en Washington. E para elo, o que fixemos foi unha plataforma onde podemos facer como a similitude dun terremoto. E como funciona esa plataforma? Pois mira, o que fixemos foi nunha caixa cun servomotor no que llevamos regulando a potencia para así aumentar ou diminuir a frecuencia, colocamos diferentes tipos de estructuras e mediante a programación dun Arduino Mega conseguimos que nos dixese con que frecuencia a estructura peligraba máis e chegaba a un punto de rotura no que ao final colapsa. E que clases de estruturas empregastes? Pois, como Tacoma Narrows, pois obviamente unha ponte, unha casa e diferentes edificios ou torres de diferentes alturas. E despois de toda a investigación, que conclusión sacastedes? Pois a conclusión máis importante é que o ponte estaba medianamente ben construído. O único problema que tiña, como podemos comprobar nos nosos experimentos, era que lle faltaban as cruces de San Andrés. A cal lle dá unha rigidez moi importante á estrutura. Como estaba na zona da bahía onde había moito vento, pois ao final entrou en resonancia ca frecuencia do vento e ao final colapsou. Moitas gracias. Espera. Non sabes ler un plano? Esto así va a caer, por favor. Aí. O procedemento para o noso experimento foi este. Comezamos dividindo o traballo en tres partes: programación con Arduino, impresión 3D e cortadora láser. Coas pezas da cortadora láser e as pezas feitas coa impresora 3D, fixemos o simulador sísmico programado con Arduino. Con este simulador, comprobamos a resistencia de edificios cunhas estructuras feitas cun sistema de imáns. Todo tendo en conta a voltaxe, xa que o movimento dependía deste.